Sen ser o habitual, agás no Nadal, esta vez fixemos a viaxe no inverno, mais a sorte quiso que non nos vísemos afectado polas neves e os inconvenientes que presenta a natureza nesta estación, aínda que si atopamos tramos de autovías cerrados por neves dos que libramos dada a ruta que seguíamos. Despois da obrigada parada en Burgos para descansar, retomamos o camiño de Segovia. Pese a estar nevando, esta permitiunos chegar e voltar sin demasiados atrancos. O acueducto de Segovia conducía á auga do Mancial da Fuenfría, situado a 17 km da cidade, nun paraxe chamado La Acebeda, percorrendo máis de 15 km antes de chegar á cidade. O acueducto levou a auga á cidade de Segovia ata o ano 1973. Foi feito a principios do século II despois de Cristo, durante o Imperio Romano, a finais do reinado do emperador Trajano ou principios de Adriano. Os piares diminúen a sección de xeito escalonado de abaixo a arriba, adaptándose no piso inferior aos desniveis do terreno. Na coroación ten unha sección de 1,80 por 2,50 metros de alto, mentras que na base chegan a acabar os 2,40 por 3 metros de longo. Na praza de Díaz Sanz fai un quebro brusco e vai cara á praza de Azoguejo. Salva a depresión unha arquería que presenta todo o esplendor do monumento, onde a parte máis alta mide 28 metros, con cerca de 6 metros de cementos. Ten dúas ordes de arcos sobre piares, cun total de 167 arcos. A parte máis visível e famosa do acueducto é a arquería que cruza a praza del Azoguejo. No primeiro sector aparecen 36 arcos apuntados, reconstruídos no século XV para restaurar a parte derrubada polos musulmáns no ano 1072. Foi declarado Monumento Nacional e dende 1874 ben de interese cultural, con categoría de monumento, e é declarado Patrimonio da Humanidade no 1985 xunto coa Cidade Antiga. A auga recóllese nunha primeira cisterna coñecida co nome de El Casero, para conducila logo por un cable de
sillares hasta unha segunda torre chamada Casa de Aguas, onde se decanta e desarea. Logo percorre 813 metros cunha pendiente do 1%, ata o alto do Postigo, o espolón rochoso sobre o que se asentaba a cidade en torno ao Alcázar. O Alcázar data de principios do século XII. É un dos castelos medievais máis famosos do mundo e un dos monumentos máis visitados de España. Foi castro romano, prisión, real colexio de artillería, fortaleza medieval, palacio real, custodio do tesouro real e arquivo xeral militar, ízase majestuoso sobreval do Eresma. Símbolo da cidade vella. É Patrimonio Mundial da UNESCO dende 1985.